Os petróglifos da comarca de Vigo constitúen un dos conxuntos máis representativos da arte rupestre galega, cunha alta densidade de gravados prehistóricos espallados por distintos puntos do territorio. Estas manifestacións artísticas datan principalmente da Idade de Bronce, aínda que tamén se atopan algúns exemplos que se estenden ata o Neolítico. Os petróglifos da comarca comparten moitas das características comúns da arte rupestre galega, entre as que destacan motivos xeométricos como círculos concéntricos, espirais, liñas serpentiformes e coviñas, así como representacións figurativas, incluindo figuras antropomorfas e zoomorfas. Estes gravados adoitaban realizarse en rochas graníticas ao aire libre, en lugares elevados ou estratéxicamente localizados, moitas veces con vistas privilexiadas sobre o territorio.